Bos días a todas e todos. O certame Novos Valores é un dos proxectos que maior satisfacción provoca o Museo de Pontevedra. Hai múltiples razóns para que isto sexa así. Novos Valores dá continuidade á política de decidido apoio ás manifestacións artísticas que a Deputación mantén desde o século XIX e que se concretou xa daquela nun programa de pensións a artistas que se iniciou en 1864 e do que este certame é herdeiro directo. É, polo tanto, unha honra manter esta chama do apoio aos e ás novas artistas por parte do Museo e a Deputación de Pontevedra, que se escenifica na presenza aquí hoxe do seu vicepresidente Rafael Domínguez. Outro dos motivos polo que este certame é tan importante para nós é que nos permite conectar coas xeracións máis novas de creadores e creadoras. O Museo de Pontevedra leva desde a súa fundación, hai xa case 100 anos, traballando sen descanso por salvagardar e achegar á sociedade a riqueza patrimonial e artística de Galicia. Pero o noso ámbito de traballo non é só o legado do pasado, senón que tamén promovemos a creación artística dos nosos días. Boa mostra diso é o noso programa de exposicións temporais no que ocupan un lugar destacado as creadoras e creadores galegos das últimas décadas. O Museo de Pontevedra é hoxe en día un ágora no que o labor de protección, investigación e difusión se completa cun amplo programa de actividades para todo tipo de públicos, sempre atento ás iniciativas da sociedade. Pero a pesar diso, non resulta fácil romper esa barreira mental que parece afastar de maneira artificial unha institución histórica e respectada como esta da efervescencia e os ámbitos de interese da xente máis nova. Por iso é tan relevante o certame Novos Valores, porque é unha porta de entrada para moitas creadoras e creadores, unha maneira de facerlle saber que esta casa tamén é a súa. Neste claustro do edificio Sarmiento expoñen as súas obras 20 artistas que son boa mostra da boa saúde da que goza a creación artística galega máis nova. Non foi fácil, pero entre estas pezas tivemos que escoller a 4 gañadoras. Nos 4 casos son persoas que estudaron belas artes nesta cidade, o que, sen dúbida, mostra a importancia que ten esa outra pata que contribúe xunto ao museo a facer de Pontevedra unha verdadeira cidade das artes. A conexión entre facultade e museo que estamos construindo na organización de xornadas e exposicións é un fito que enriquece a ambas entidades. O feito de que o seu alumnado recoñeza este museo tamén como seu é algo que nos motiva. E exposicións como esta deben contribuir a iso. Como dicíamos, podemos admirar nesta sala 20 obras de técnicas e temáticas diversas, obras que falan dunha fertilidade de ideas que debe ser subliñada. De todas elas, 4 conseguiron convencer ao xurado, coa dor de corazón de ter que deixar a outras 16 fora das bolsas de estudos, coas que se premia as persoas gañadoras. Parabéns a Sandra Barreiro, Antía Iglesias, Andrés Sanjurjo e Lucía Perdiz. Sandra Barreiro Parguiña rescata en 1851, 1878, 1900 o imaginario visual e arquitectónico das grandes exposicións universais de Londres, Barcelona e París. Faino con ilustracións sobre panos de seda que levitan sobre o espazo que ocupan no claustro. Antía Iglesias Fernández propón en Estados Intermedios, Estados Residuales, unha instalación que ela sitúa entre a galería e o laboratorio, que lle serve para representar a multidimensionalidade do mundo vexetal a través da transformación e exposición de especies vexetais invasoras. Andrés Sanjurjo García presenta no videoensayo Canto custa unha imaxe unha análise crítica sobre un aspecto do audiovisual documental que normalmente permanece oculto, as negociacións e os pactos que se agochan detrás dos retratos das persoas. Por último, Percorrer, atravesar, andar, de Lucía Perdiz Dávila é unha peza escultórica que xorde do traballo da autora sobre conceptos de mobilidade e territorio e que se materializa nunha acumulación de bultos aftados fortemente que se erguen sobre un vidal metálico, sobre un bidón metálico. Isto son só unhas pinceladas do seu traballo,
pero quen mellor que os artistas e as artistas para explicálo. Quero agora pasarlles as palabras, disculpando a Antía Iglesias que se topa de viaxe fora de Galicia e pola que vai a intervir a súa nai. A todos vos, parabéns. Bueno, gracias a todos por vir. Eu son Sandra Barreiro Parguiña. Son artista plástica, dedicada principalmente ao ámbito textil. Cursei aquí os meus estudos de Belas Artes. A continuación, moi interesada no formato do pano, comecei os meus estudos en deseño de moda. Actualmente traballo para unha empresa provedora de estampados textiles, onde, bueno, fago diversos estampados, precisamente a figura do pano que traio como mostra para este certame. Normalmente recurro á figura do pano como xeito, como maneira de canalizar o meu ideario artístico. Normalmente o que ven representado nestas pezas son temas de carácter histórico, normalmente recurrendo ao imaginario do século XIX co tema pois, dos achados arqueolóxicos, das expedicións pola terra, en xeral os novos descubrimentos. E de feito, o que traio nestes panos son tres das grandes exposicións universais que tiveron lugar ao longo da segunda metade do século XX. A primeira proposta de Londres de 1851 foi a pioneira en albergar este tipo de exposicións, que foron as primeiras aperturas que houbo dos países de cara a outras nacións, de compartir todos os avances na industria en xeral a cultura de cada país. O segundo pano é a exposición de Barcelona de 1888, que trae a primeira exposición universal celebrada en territorio español, e a última, pechando xa este século de avances e de este tipo de aperturas, a exposición de París de 1900. Están aí para ver, obviamente. O feito de poder expoñer aquí no Museo de Pontevedra xa era algo moi bo, pero o feito de que a miña obra este premiada entre as catro é algo fantástico. E de feito, pois, non solo esta bolsa ven moi ben, senón que ven nun momento ideal no que estou con diferentes proxectos que veñen. En fin, pois, moitas gracias a todos. Hola. Eu veño representando a miña filla, Antía Iglesias Fernández. Ela deu unha chuleta e eu vou na ler. Di moitas grazas, grazas á Deputación de Pontevedra e a este museo, polo recoñecemento que supón este premio. Estou moi contenta de ser seleccionada. Esta obra, Estados Intermedios, Estados Residuais, é froito da investigación e creación artística da miña tese doutoral no programa CREA da Universidade de Vigo, baixo as axudas predoutorais da Xunta de Galicia. Este proxecto trata sobre o aproveitamento do residuo de especies vegetais invasoras e a súa análise e implicacións artísticas e conceptuais. A obra mostra un estado temporal do proceso de secado dos pigmentos orgánicos extraídos das especies coas que traballo. A través dela, búscase refletir o potencial artístico e poético da investigación científica e crear vínculos entre a arte e a ciencia.
Os fondos desta bolsa van a estar destinados a continuar a miña formación artística e ser un soporte para finalizar a miña investigación doutoral, buscando aprender de artistas ou centros especializados como o Basque Biodesign Center no País Vasco, o Lab Verde en Brasil ou no Obradoiro de Juan Lara, o Gami Press en Madrid. E de novo, moitas grazas. Bueno, bos días a todas e a todos. Antes de nada, agradecer á Deputación, ao Museo e ao Xurado por premiar a miña obra, Canto custa unha imaxe. A verdade é que, bueno, este sector sempre incerto e moitos altos e baixos e é un impulso importante, non, para seguir traballando, para seguir investigando, para seguir creando. Vou a ler un pedaciño dun texto de Deleuze para poñer tamén un pouco en contexto a miña peza. A la dura ley del cine, donde un minuto de imagen cuesta una jornada de trabajo colectivo, no hay otra réplica que la de Fellini. Cuando no quede dinero, el film estará acabado. El dinero es el reverso de todas las imágenes que el cine muestra y monta, por el anverso. A tal punto que los films sobre el dinero son ya, aunque implícitamente, films dentro del film o sobre el film. Canto custa unha imaxe é un vídeo ensayo que eu fago este ano con imaxes que rodei hai 4 anos nunha illa de Chile chamada Chiloé, no que cuestiono ou máis ben fago visible aquelas negociacións, aqueles acordos humanos que eu facía coa xente que retrataba e que filmaba, non? Creo que realmente non hai unha preocupación real por facer visibles as infraestructuras dunha arte tan industrial como o cinema. Entón, bueno, a proposta, o xogo tamén que tiña peza era precisamente darlle a volta, non? E entendendo tamén que, bueno, pois son momentos da túa vida no que tomas algunhas decisións que igual despois te podes arrepentir, pero das que tamén aprendes. Así que nada, Odito, moitísimas gracias ao museo, xurado, un placer. Bueno, eu quería finalizar a intervención dicindo, bueno, que moitas gracias por esta bolsa, que realmente é un empuxón, que tamén fai ilusión e que animas a continuar producindo obra e ampliando os estudos. A obra seleccionada chamase Percorrer, Atravesar e Andar, e unha obra que xurde a partir dun proceso de investigación en torno ao concepto de mobilidade e de territorio, un concepto bastante amplio que pode abarcar dende a viaxe por ocio ata a mobilidade digital, pero que neste caso a mí me gustou enfocala desde unha perspectiva social e centrarme en a problemática da migración, dos refugiados e do exilio que tan de actualidade lamentablemente están estes días. E a obra configúrase a partir de materiales textiles que remiten un pouco a idea de fogar, de pertenza, do familiar. Por outro lado, a materiales de refugallo, como neste caso un bidón que na súa forma cilíndrica nos recorda un pouco a idea de roda e ese estado natural de mobilidade continua. E, bueno, para finalizar, simplemente moitas gracias por vir e gracias tamén ao Museo de Pontevedra por acollernos aquí. Bueno, pois, moi rapidamente, benvidos á inauguración do Cernave Novos Valores 2023. Teño que dicir que síntome especialmente orgulloso de que o meu primeiro acto como vicepresidente da Diputación sexa este, aínda que poda parecer un máis dentro da atractiva programación que mostra
de mostras temporais do Museo de Pontevedra verdadeiramente non o é. Este é un certame especial. E digo isto porque hoxe temos a oportunidade de gozar dun petisco dos novos talentos da arte galega, que son unha realidade que marcarán nada máis e nada menos que o porvir da creación artística en Galicia nos vindeiros anos. Nesta exposición, o certame que anualmente convocan a Deputación Museo de Pontevedra ten o seu penúltimo fito. Despois de recibir as obras, de seleccionar os finalistas e de elexir 4 gañadores, é a hora de contemplar as obras seleccionadas. E digo penúltimo porque aínda queda un paso máis que nos fai sentir un orgullo especial, e é que os estudos que as artistas e os artistas premiados emprenderán grazas ás bolsas de 7.500 euros que recibirán da Deputación. Sandra Barreiro Parquiña, Andrés Sanjurjo García e Lucía Perdiz Dávila, que hoxe nos acompañan, e Antía Iglesias Fernández, a que este premio colleulle lonxe desta terra, pero que está aquí representada polos seus pais, son as persoas gañadoras das bolsas deste ano. Parabéns. Sen dúbida, o xurado atopou nas vosas obras un bo facer e unha linguaxe propia que merecen o noso recoñecemento. E, sobre todo, o apoio da Deputación para axudarvos a afianzar o voso futuro creativo. Sei que aproveitaredes estas bolsas tamén e que moi pronto estaredes no top 10 das grandes figuras da creación artística, non só galega, sino nacional ou internacional. Porque Novos Galores quere ser, sobre todo iso, unha panca que axude a impulsar as vosas carreiras. A partir de agora, os vosos nomes pasarán a formar parte dunha nómina de persoas premiadas nun certame de prestixio convocado por unha das grandes institucións culturais de Galicia, o Museo de Pontevedra. E, ademais, gracias a este premio, poderedes ampliar os vosos estudos. Así que non me queda máis que desexar que saquedes proveito, que estas bolsas sexan chaves e que vos abran novas portas, e que esa mirada singular que tedes demostrado nas pezas hoxe premiadas siga abríndose. Ogallá que nun futuro non moi afastado poidamos gozar das novas creacións vosas expostas nesta casa. Novos valores significa innovación. Novos valores significa renovación. Innovación e renovación significan avance, e iso é o que imos facer nos próximos tempos, non só no museo, senón, por extensión, na Diputación de Pontevedra. Innovar, renovar e avanzar. E agora é o momento que todos esperamos, e é a de poder contemplar as vosas obras. Moitísimas gracias polo voso talento, moitísimas gracias por ter concorrido a vosos premiados e todos os que participaron, e vamos disfrutar agora das vosas artes. Moitas gracias. Aplausos.